Como xa comentou, iniciou esta rola de prensa o compañero Rubén Cela, nesta Asemblea Nacional hai unha proposta que a comisión encargada de facer o relatorio envía agora para o Consello Nacional para a súa discusión. En nesta proposta hai unha serie de elementos importantes de novidades. Imos vos trasladar pois, as novidades que nos pensamos que son máis importantes, das moitas que hai e das que serán pois, obxecto de debate ao longo non só do propio Consello Nacional e da Asemblea Nacional, senón das asembleas comarcais que se van desenvolver no período intermedio para pasar, para someter justamente a debate ese conxunto de textos en toda a militancia. Por un lado, hai un elemento central desde a nosa perspectiva que é a necesidade de incorporar a transversalidade como vector fundamental da política que se estea facendo no día a día. E, por tanto, o Bloque Nacionalista Galego defínese neste documento, neste relatorio, como un movemento sociopolítico, como un movemento que vai máis alá da expresión política e que intenta abranguer todas as distintas realidades que están actuando no país. Ese é un elemento desde a nosa perspectiva fundamental para traballar pola defensa do país, poder ser a expresión dun movimento sociopolítico amplo. E tamén neste relatorio o que se aborda é facer un deseño dunha folla de ruta a medio prazo, unha folla de ruta que denominamos Estrategia Avanza Galiza para os próximos 5 anos, unha estrategia concreta con planificación detallada en distintos ámbitos de traballo que vai levar desde o ano 2017 ao ano 2022, con obxectivos concretos, xa digo, para os diferentes ámbitos de traballo sociais, electorais, de diferentes tipo. É exactamente igual como hai unha serie de concrecións a respecto de aqueles elementos na nosa defensa da soberanía plena para Galiza que deberían de pues, ir avanzando, en que deberíamos ir camiñando para superar o actual estatus político non que ten Galiza. Elementos que xa estamos poñendo en riba da mesa, que continuaremos poñendo e desenvolvendo aínda con moitísima máis forza. Non? Un novo sistema de financiamento baseado no modelo do concerto, a creación da banca pública, dunha axencia tributaria galega, o feito da necesidade de asumir todas as competencias que teñan que ver con o noso territorio e que actualmente están en mans do Estado, portos, aeroportos, estradas, ou de nos dotar dun poder judicial propio. Temos esta serie de cuestións, xa digo, desenvolvidas, detalladas, máis articuladas ao redor deses 3 eixos fundamentais de labor político para eses próximos 5 anos. E logo temos unha serie de instrumentos para facer do BNG pois unha organización con maior e mellor incidencia política práctica para poder conseguir justamente que haxa unha maior implicación e un maior tecido que chegue ao conxunto de todo o país. Nese sentido, como comentaba Rubén Cela, temos unha nova Carta de Dereitos e Deberes para as persoas que conformamos o BNG. Probablemente teñamos aquí, pensamos, os estatutos máis avanzados dunha organización política no Estado español en materia de transparencia, de participación, de recoñecemento da pluralidade interna, cunha serie de cuestións que se acrecentan a elementos que xa estaban nos estatutos anteriores. Moitísima máis información a través da web e das liñas de comunicación directas, tanto ca militancia como co exterior, a respecto de orzamento, de ingresos e gastos, de diferentes non, elementos que deben de ser públicos e deben coñecerse o detalle sen ningún problema por parte do conxunto da organización e da cidadanía. É un novo papel para a Comisión de Garantías, que non vai ser unha Comisión de Garantías convencional, unha Comisión de Garantías que se dedique pois, no fundamental a cuestións relacionadas pois, con expedientes disciplinarios ou con problemas que poida haber de interpretación en determinados lugares, en determinados conflitos, senón que o que se vai ocupar a Comisión de Garantías é por velar para que se cumpran e para que se executen os acordos da Asemblea Nacional. Un elemento, unha Comisión de Garantías que vai estar sempre traballando coa dirección política do BNG, coa executiva que no día a día levará os traballos máis diarios, e para dicir todos aqueles acordos da Asemblea Nacional que teñan pois, un tempo e uns prazos e que se vayan executando de maneira continua.
Exactamente igual dedicamos moito tempo a facer referencia ás necesidades e a poñer que instrumentos fan falta para conseguir que Galiza Nova como organización xuvenil no BNG teña un maior peso e teña un maior peso e unha maior referencialidade pública, todos os elementos que teñen que ver con esa necesaria renovación xeracional que xa estamos facendo, máis na que debemos de afondar. Damos un novo papel á militancia na emigración, intentando conseguir que esa militancia na emigración se implique moito máis a través de ferramentas diversas, potenciación das ferramentas das novas tecnoloxías, posibilidade de convocar referendos para aquelas cuestións de importancia nacional, que a militancia poida decidir de maneira directa sobre aquelas cuestións que non son de índole exclusivamente local e comarcal, e que poida haber eses referendos. E tamén nos imos dotar dun novo mapa comarcal. Esas comarcas que, desde a nosa perspectiva, deben ir acompañadas do que son as comarcas naturais do país, mas que teñen que ter criterios operativos de funcionalidade, deben depender pois, do número de persoas que haxa en cada lugar e cun criterio de facilidade para facer o traballo, con división en subcomarcas máis específicas, con moita máis operatividade. E, sobre todo, regulamos un novo papel para as persoas que son simpatizantes, dotando e afondando no que foi tamén un criterio dos últimos tempos, o criterio de potenciar as asembleas abertas. Imos formalizar e dar contido xa explícito ao que é a figura do simpatizante e o modelo de asembleas abertas para que teñan dereito non só, por suposto, a recibir información, senón a ser convocadas estas persoas ás asembleas que se organicen, a participar nos grupos de traballo, a ser escoitadas polos órganos de dirección e a tomar parte das decisións. Non? Esta cuestión tamén quedará regulada, así como pois, unha serie de novas ferramentas entre as que pois quero salientar algunha que tamén foi comezada, mas na que dimos afondar máis, darlle maior potencialidade á rede de concellos nacionalistas, entendendo como rede de concellos nacionalistas aqueles en que se están facendo políticas transformadoras en chave de país e de defensa do país e que deben de ir alén do propio BNG, formalizar esa existencia desa rede, darlle unha cobertura legal para que poida ser un instrumento adecuado e positivo para o conxunto do país. Tamén buscar espazos de coordinación de iniciativas que sexan comuns a todo o ámbito social, sindical e político do nacionalismo, buscar ese anel nacionalista, eses espazos que deben de rodear, pero ao mesmo tempo estar xa formando parte da actividade, da praxe política do Bloque Nacionalista Galego no día a día, é un elemento tamén fundamental para nós, que é certo que estes períodos últimos de tanta elección tras eleccións que o deixou un tanto descuidado, en que sempre analizamos que son importantes, mas logo non levamos a práctica na medida en que se debería, e agora sí que imos facer a través do relanzamento da Fundación Galiza Sempre, que é intentar dunha vez por todas dedicar tempo á formación, á investigación política e á divulgación. Necesitamos eses ámbitos que son absolutamente centrais, conseguir que a Fundación Galiza Sempre sexa un centro de estudos e unha escola de formación, e que a xente poida achegarse ao que son os principios do nacionalismo, do feminismo, do ecoloxismo, aqueles principios que teñen que ver justamente coas defensas de todas as causas en que se implica e que forman parte de esa carta de dereitos e de deberes da militancia do BNG. Así que o que facemos é, pensamos que con esta posta desta serie de elementos, é poñer unha serie de instrumentos que pensamos que son útiles, que se van discutir pois, nese Consello Nacional do día 18 para logo xa facerles chegar unha proposta a todas as asembleas comarcais para intentar conseguir que o Bloque Nacionalista Galego sexa unha organización pois, aínda máis activa, con maior incidencia social e que permita aumentar justamente a base, a nosa base social e a nosa base electoral, algo que pensamos que vai dar inicio a ese asentar ese modelo de tempo novo, non, que estamos xa construindo, esa renovación xeracional e esa capacidade de pois, consolidar o punto de inflexión en que nestes momentos está o BNG, onde aí pois, observamos por esa cantidade de xente que participou en todo o proceso unhas ganas moi grandes, unha vontade moi grande de continuar afondando na defensa do país e no avance do nacionalismo. Eran así as cuestións básicas que nos queríamos trasladar e agora estamos a vosso dispor, por si tedes alguna pregunta.